Isto ensinou o meu avó, porque no tronco das árbores hai auga, moita auga. Trouxen auga da casa. Bebe. Bueno, muller, bueno. Pa que? Non ves que daqui se saca unha auga limpa e pura, non como esa auga tratada. Ves? Auga. Agora hai que chupar a parte carnosa. Non entendo. Debe ser que é un árbore de folla perenne, porque senón non me encaixa. O musgo sempre sinala ao norte, e iso saben outros cativos. Polo tanto, sur, leste, oeste. Así que o lago ten que estar nesa dirección. Pero, Cari, a brúxola marca na outra dirección. Pituqui, estamos no monte. Eses aparellos desestabilízanse coa altura. Pero mira o mapa, home, que está para lá. Ese mapa que leva 20 anos no coche. Vaste fiar ti diso. Mira, eu tiro por ali. Ti fai o que queiras. Fiareime, entón. O musgo non engana. Cari! Espera! Cari! Espera! Parece sacado dun anuncio de Decathlon. Polo menos vou máis lixeira que a ti. Porque eu respeto o auténtico espírito aventureiro e non fago trampas. Xa empezamos. Eu pago como facían os nosos ancestros, que non tiñan comodidades nin axuda de nada e sobrevivían perfectamente. Chupando árbores. Pois si, é tanto, é máis. Que eu saiba, vimos o lago, non a aventura. Así que non te me poñas cerco. Pero é divertido e reconfortante. E non fan falta nin eses bastóns, nin a cantiflora, nin a lanterna, nin hostias. Mira, mira como podo correr e saltar de pedra en pedra. Mira, mira. Ai, Cari, que fixeches? Cari, doeche. Vou chamar. Non, non chames. Corre rápido e vai buscar un pá dunhas follas. Pero que pretendes, home? Curarme como se facía antes. Bueno, sí, vou chamar o meu irmán e que nos veña a buscar. Non, Pituqui, ven aquí, Pituqui. Non, Pituqui. Pituqui, estás ben? Respóndeme, Pituqui. Pituqui. Oh, pero que faría meu avó nestes casos? Vida, Cora, escoitasme, meu repoliño? Está fresquiña.